Hoxe nos deportes comezamos polo baloncesto, xa que o CB Chantada recibe o sábado ás 6:30 no pabillón da Vila o establecemento Sotero. Un partido moi difícil xa que o rival é o primeiro clasificado e aínda non perdeu ningún encontro. Que está demostrando ser el líder por algo, está ganando muy cómodo todos los partidos, es más, de hecho creo que quizás el partido más apretado ha sido el partido que jugó contra nosotros allí. Y evidentemente dando más de un 100% todos, porque hay que tener en cuenta que tendremos la baja de Pepa Creu, que es una baja muy importante para el equipo, y habrá que solventarla, pues eso, pues cada uno de nosotros dar un puntito más que nos pueda ayudar. Con la afición ya contamos, que es lo que nos ha dado muchas veces esas fuerzas necesarias para remontar partidos y para estar en partidos y al final conseguir victorias. Entonces con eso ya debemos de contar y ahora eso, tenemos que dar un puntito más cada uno de nosotros para arrimar el hombro y conseguir una victoria que creo que nos daría mucha energía de cara a lo que resta de segunda vuelta. Xa no fútbol, a SD recibe o domingo ás 4:30 da tarde os Xallas na segunda xornada da segunda volta. Os de Carolo, que saldaron as dúas últimas saídas con 2 vitorias, buscarán reatoparse co triunfo como locais, xa que nos seus 2 últimos encontros no Sangoñedo empataron ante Laracha e Bertamiráns. O Xallas é un equipo que está na mitad da tabla, a min ali gustoume, parece que ten algo de baixas, pero eu sempre digo que os partidos, os rivais son difíciles ou menos difíciles normalmente, dependendo un poquinho do que fagamos nós, non? Outro gran partido será o que se xogará na Medela o domingo ás 4 da tarde. Os de Emilio reciben o Pastoricense, os inmediatos perseguidores, que non o poñerán nada fácil. Sí, vai ser un partido difícil, creo que vai ser un partido moi parecido ao que xogamos a semana pasada, quizáis ainda un pouco máis difícil porque eles vanse cerrar máis, teñen un xogo moi parecido ao Outeiro, veñen a Medela e aquí últimamente os últimos partidos pois a xente ven un pouco a cerrarse, a esperar unha contra. Nós temos que manter a tranquilidade durante todo o partido e sobre todo cometer moi poucos erros para non dar esa posibilidade das contras. O Chantada B recibe o sábado ás 4 da tarde o Friol, nun encontro que se presenta igualado entre os xantadinos, quintos clasificados con 29 puntos, e o Friol, que suma 27. Polo tanto, ambos conxuntos buscarán un triunfo que lles permita apretar os equipos da zona alta e deste xeito seguir na zona media alta da táboa. E despois deste encontro, ás 6 da tarde, xógase o de terceira regional, con outro partidazo. O Atlético Chantada recibe o líder, o Sagrado Corazón. Un partido moi importante para os de Miguel, pero nada sinxelo, xa que os visitantes chegan imbatidos ao Sangoñedo. Unha proba de lume para os chantadinos. Nas categorías inferiores, o Xuvenil A afronta unha complicada saída ao campo do Valladares o domingo á mañá. Os de Óscar chegan oitavos con 28 puntos e o seu rival noveno con 25, polo que se trata dun choque entre dous equipos da zona media da táboa. O Xuvenil B mídese o sábado ás 4 da tarde no Luís Bodegas ao Lemos. Os de Rodrigo mídense a un equipo inmenso en plena loita por clasificarse para a seguinte fase e contra o que empataron na primeira volta. Os cadetes mídense ao Ourense B o sábado ás 11 no Sangoñedo, na penúltima xornada do primeiro grupo. Os chantadinos, que se atopan empatados a puntos co Barco, no máis alto da táboa, avantaxan en tan só 3 puntos ao seu rival. Os de Juan buscarán un novo triunfo para prolongar a súa boa racha. E por último, o femenino recibe este domingo ás 6:30 da tarde o San Tirso no Sangoñedo. As chantadinas chegan a este encontro na penúltima posición e enfróntanse ao Pechacancelas, que suma 4 puntos. Xa ven, intensa xornada dos equipos da comarca. Esta fin de semana hai donde escoller para ver fútbol e baloncesto.